Máis de 12 millóns de euros. Esa é a cantidade que a Xunta de Galicia prevé investir na comarca do Barbanza para o ano que ven. Uns datos que dende o Partido Popular consideran moi positivos. O deputado Carlos López Crespo referiuse a algunhas das partidas máis importantes. Así destacou os case 4,5 millóns de euros para a construción da nova edar de Rianxo, ou 1,7 millóns de euros para a mellora dos pantaláns dos bateeiros en Cabo de Cruz, ou 1,4 millóns para o desenvolvemento do borde portuario en Porto do Son. Na zona do Barbanza, de forma xenérica, van a producirse, aparecen nos orzamentos, uns investimentos en torno aos 9 millóns de euros. Aquí hai que decir que, a parte dos orzamentos que aparecen con nome e apelidos nas distintas partidas, hai outra serie de investimentos que, sin aparecer aquí, vanse a executar durante o ano 2018. Destacan, así por encima, os 4,5 millóns da depuradora de Rianxo, logo unha partida importante para a fachada marítima de Porto do Son, partidas máis pequenas pero significativas para pantaláns e melloras no porto de Cabo de Cruz, tamén en pantaláns en Portosín. Tamén se prevén outras actuacións como son diversas melloras no saneamento de Lousame, uns 200.000 euros, o proxecto para a ordenación viaria de acceso ao Porto de Ribeira, 475.000, ou a reforma integral da Praza de Abastos de Noia, 150.000. Aínda así, nesta última comarca, a maior parte do investimento será destinada ao desdobramento da autovía, que contará cunha partida neste 2018 de 250.000 euros para o inicio da redacción do proxecto, e para o que as contas autonómicas recollen un investimento total de 15 millóns de euros ata o ano 2021. Xa supuxe un avance moi importante a entrada en servicio no seu momento dese corredor e unha mellora da seguridade viaria e das condicións de tránsito para todos os usuarios, pero con este desdoblamento que veremos materializado ao longo dos próximos anos, pois dende logo vai a supoñer ese salto xa definitivo e ese salto cualitativo que permita que esta comarca este perfectamente articulada hacia a capital de Galicia e hacia Santiago e o resto do territorio.